a seguir, para concluir esta quenda, temos o relatorio de don Alberto Blanco Casal, que chamamos o estrado. Ben, don Alberto Blanco Casal, profesor de ensino medio, enxeñeiro, ademais escritor, colaborador en prensa, investigador, por tanto, unha persoa cunha actividade polifacética, que ademais de colaborar en diversos medios en papel e digitais, foi no seu momento director xeral de Montes da Xunta de Galicia entre o 2005 e 2009. Non é a primeira vez que colabora co Museo da Cultura Galega. Tense interesado por diversos temas, tamén, por exemplo, os usos do monte, a paisaxe, pero tamén, entre eles, a historia presente do ferrocarril. Froito diso, a parte de algunhas novelas, mesmo das súas propias memorias publicadas por Edicións Xerais, froito diso foi tamén a súa traballo de investigación do que supoño, ou no que supoño parte, se basea o seu relatorio sobre o conflito de intereses no trazado do Camiño de Ferro de Zamora a Ourense, tema o que tamén lle ten adicado outras publicacións. Sen máis, cando que... Moitas grazas. Eu vou a conectar esta intervención pois coa intervención anterior do profesor Veiga, na medida en que hai puntos de conexión directos e indirectos entre esa intervención e o que eu vou a dicir en relación coa entrada sur a Galicia e tamén, de alguma maneira, coa última intervención tamén de Nieves. Ben, esta intervención ten a raíz nunha investigación que realicei xa hai uns anos e que foi publicada pola Deputación de Ourense e que tiña o epicentro pois en Verín, na comarca de Monterrei, porque ali sempre hubo un gran debate en si o ferrocarril tiña que pasar pois polas zonas habitadas do sur, as máis desenvolvidas da provincia de Ourense, ou pasar pola montaña onde había pois prácticamente un ermo e con moi poucos zonas e núcleos que tuvesen, digamos, que xustificasen unha obra destas características. Ben, conectando tamén con algunha das cuestións que decía o profesor Veiga, é evidente que a Galiza do século XIX, igual que no resto do Estado español, prodúcese a construción do Estado liberal, fortemente centralista. Galicia é unha Galicia desarticulada, evidentemente onde non hai unha visión de país, porque tampouco hai un centro institucional que poida focalizar esa visión de país, pero sí había iniciativas en distintas zonas do país, iniciativas importantes e visións sobre como tiñan que ser as comunicacións e especificamente como debían ser as comunicacións por ferrocarril. Ben, eu vou a centrar aquí algúns aspectos desta dialéctica entre a comunicación norte e a sur, en base a unha serie de cuestións como o deseño ferroviario, cal é a orixe deste deseño ferroviario, a orografía galega da que se falou aquí, que é realmente complicada desde o punto de vista da enxeñaría, e tamén as contradicións que xa se fixeron referencia aquí entre o norte e o sur de Galicia, os intereses estratégicos da Compañía Norte e as visións alternativas das comunicacións ferroviarias. Este primeiro mapa que sitúa aquí danos unha idea temporal destas dúas alternativas. A alternativa norte, inaugurada no ano 83, que comunica, digamos, a meseta con Galicia de forma xa completa a través de León, Monforte, Lugo a Coruña, e a conexión sur que ven desde Medina do Campo, Zamora, Ourense. Esta diferencia entre as dúas alternativas, a primeira inaugurada no 83 e a outra no 57, se solamente nos referimos á conexión de Zamora con Ourense, pois son 74 anos de diferencia.
e indicaría pois, que hai algún tipo de razón de xustificación ou de dificultades infranqueables como para xustificar esa diferencia entre unha entrada e a outra entrada. Non? Aínda que isto poida parecer unha aboutade, non? Porque parece que se afastaría bastante dun problema local ou certamente local ou xeográficamente moi determinado a ir a este mapa de Europa, non? Porque as cousas nunca ocurren porque sí, senón que hai razóns de largo alcance moitas veces que xustifican despois que ocurran acontecementos no plano local pois dunhas características determinadas como a que ocurriu co acceso sur a Galicia. E é que as orixes dos primeiros deseños de ferrocarril hai que situalos no caso europeo, no caso continental, aínda que evidentemente os inicios aparecen, como se dixo aquí, pois na línea Manchester-Liverpool. É evidente que na parte continental un grupo que tuvo unha enorme influencia sobre o deseño do ferrocarril europeo, especialmente o francés, pero tamén o belga, foi evidentemente a corriente dos socialistas utópicos vinculados a Saint-Simon e especialmente un individuo que era Chevalier, Michel Chevalier, que fixo, pois, obviamente, non só un deseño a nivel de Europa de carácter estratégico e de forma xenérica, onde entendía o que el denominou o sistema mediterráneo que publicou no xornal dos socialistas utópicos franceses, que era El Globo, pois o que diseñou fixo un deseño de comunicacións terrestres, fluviais, marítimas e por ferrocarril. E incluso se estendeu con algún detalle pois, na Península Ibérica. Non? E iso que eu teño aí, que recollín pois, deste periódico O Globo, pois é máis ou menos o que os socialistas utópicos pois, entendían que debía ser a distribución de comunicacións pois, na Península Ibérica, onde focalizaban Barcelona como núcleo central, si ben a entrada dos ferrocarriles situaban pola zona de Irún, curiosamente, este mapa que está aquí, logo veremos que vai a ter certas similitudes cos primeiros plans de ferrocarril que se diseñaron en Europa e tamén en relación con isto que nos chamamos o acceso sur a Galicia, onde aí queda totalmente esquecido, pero que logo veremos máis adiante que, lóxicamente, ese esquecemento, pois, obviamente, ten que ver pois coa pouca importancia que tiña Galicia naquela época e si pois coa importancia dos núcleos mineiros e comerciais que existían en ese momento na Península Ibérica e que están sinalados máis ou menos neses puntos de carácter xenérico, non? É importante outra cuestión relacionada con este deseño dos socialistas utópicos e de Michel Chevalier, non? Un personaxe moi interesante, un ilustrado francés moi vinculado pois ao Segundo Imperio francés, que non se trata solamente dun deseño dunha secta política minoritaria e intrascendente, senón que está ligada ao gran capital bancario francés, especialmente os Pereire, uns capitalistas financeiros vinculados á Casa Rothschild, que non é a casa máis importante, por suposto, de Europa naquela altura, e estes eran os seus empregados e eran persoas moi vinculadas ao socialismo utópico e, obviamente, de alguna maneira, os socialistas utópicos eran os ideólogos do desenvolvemento económico que propuñan os Pereire, que estaba basado fundamentalmente nos ferrocarriles e en outro tipo de comunicacións. Primeiro en Francia, pero eles tamén tiñan intereses no resto de Europa, especialmente tamén no Estado español. E aí eu presento, 91 anos despois, no ano 23, pois unha serie de líneas importantes vinculadas a dúas grandes compañías de ferrocarriles, a primeira Norte, que é a liña grosa, Chea, da parte do norte, que son os ferrocarriles de Pereire, e as líneas discontinuas que se corresponden a MZA, que é a compañía do Rothschild. Non? As dúas grandes compañías que dominaban o ferrocarril no Estado español eran dúas compañías francesas que dominaban prácticamente pois, en torno ao 70% das líneas férreas e da mesma maneira pois, absorbían pois, en torno ao 70% das subvencións do Estado español nesa época. Bueno, índonos xa camiñando moito máis rápido para ver como isto influye nesta
neste deseño que hai na Península Ibérica, no Estado español, vemos que aquí temos abaixo o mapa dos socialistas utópicos e os outros mapas son do bienio liberal no ano 54, a primeira proposta das Cortes Constituintes, aparece aí un deseño que ten moitas similitudes co deseño sansimoniano e o que ten tamén en común co sansimoniano é que Galicia aparece aí dunha forma indeterminada, de tal maneira que aparece un ferrocarril a la costa gallega sin especificar, non se sabe se de logo a Coruña non vai, a Vigo tampouco, pasa polo medio de Santiago, máis ou menos, e vai non se sabe a Costa da Morte, aí unha cousa moi rara, non? E despois, o ano seguinte, Sagasta, que xa está en activo e está, pois, obviamente, destinado, bueno, en ese momento é un político importante xa do punto de vista do que é a política liberal no Estado español. Sin embargo, el concreta nunha concreción que fai do plano anterior, do mapa anterior, concreta, digamos, a súa chegada a través de Valladolid a Vigo, non? Esta é a concreción, unha das concrecións máis específicas que hai en canto a esa línea do ferrocarril. É unha línea claramente sur, encaixa con outras líneas como a línea de Eduardo Chao, que era o Bavi, non? Que era Vigo, Valladolid, Barcelona, e evidentemente este Sagasta, que é coetáneo de Eduardo Chao, federalista, unha persona obviamente vinculada de alguna maneira aos fomentadores en Vigo, que teñen unha visión para sacar os produtos de Vigo dunha forma determinada, pois, lóxicamente, el, de alguna maneira, faise eco e intenta levar adiante un proxecto que logo non ten éxito, non? E a consecuencia de todo isto é que evidentemente, os avatares históricos o que fan é que no ano 26 haya un desenvolvemento desas líneas principales e secundarias, pero que esa línea de puntos que está aí, especialmente a primeira parte, que é a línea entre Zamora e Ourense, uso siga totalmente abandonado, non? Esta consecuencia, evidentemente, pois é moi significativa e, lóxicamente, habría que entonces entender que é o que ocurre aquí, non? Entonces, hai que ter en conta que hasta o ano 1894, hai un sobrepercorrido, non, para chegar á meseta do orden de 170 kilómetros, pero que desde o 94 hasta o 57 o percorrido sigue sendo excesivo de 100 kilómetros, é dicir, que hai unha situación moi complicada. O máis normal sería que a pesar das dificultades que obviamente ten a construción do ferrocarril, pero que a construción do ferrocarril ten dificultades non solamente na entrada a Galicia, ten moitas máis dificultades, ou polo menos similares á chegada a Asturias. E xa non digamos en outras zonas de Europa altamente montañosas como Austria ou Suiza, onde eso é enormemente complicado. Para o gran capital, para as empresas e as compañías ferroviarias, evidentemente hai técnicas que se poden solventar, pode resultar máis caro ou non, pero é evidente que cando aquí hai unha línea máis ou menos reta polo sur que aforra bastantes kilómetros, habría que pescudar cal é a razón de que esa línea non se verificase hasta prácticamente na mitad do século XX, 100 anos despois de iniciarse, digamos, de constituirse a empresa MZV, é dicir, Medina del Campo, Zamora, Ourense e Vigo, que no 1864, pois entende que esa é a opción máis racional, non? Ben, aquí fago unha secuencia para darnos conta de como evoluciona a opción, a entrada norte e a entrada sur. No 1865, digamos que está nunha situación de empate técnico, as vías chegan hasta León e Zamora, eso sigue evolucionando a partir dese ano, no 870, xa se empeza a sair, empeza a crecer as comunicacións a partir de León en dirección a Astorga, e empezan a facer algunhas líneas interiores de Galicia, incluso das concesións que ten MZV, empezan a facer líneas da zona digamos, do tramo Ourense-Vigo. E no ano 83 consíguese a comunicación coa Coruña, é dicir, da meseta, e tamén se consigue no 81 xa a conexión Ourense-Vigo, e inmediatamente no 85 consíguese a conexión de Monforte-Ourense. Desa maneira,
obviamente, o que vemos aí é que a opción norte, primixenia, tamén se convirte con esa bifurcación en Monforte de Lemos nunha parte da conexión sur, non? Sin ser a conexión sur propiamente dita. Pero, evidentemente, isto ten a súa explicación en este mapa que poño aí para, digamos, explicar un pouco este tipo de conexión. O que vemos aí en vermello son as conexións fundamentalmente da Compañía Norte, a Compañía do Ferrocarriles do Norte vinculado aos Pereire, a este antigo socialista utópico que promociona a Compañía do Norte. Bueno, xa non vive el, senón son o irmão e algúns parentes, que teñen controlada prácticamente a opción norte, ten controlado todos os accesos prácticamente a Galicia e queda encaixonado entre Medina e Zamora está a línea que ten vixente a compañía MZV e que forma parte da conexión sur. E ao mesmo tempo está encaixonada tamén nesta outra zona que tamén ten MZV, de tal maneira que MZV queda prácticamente a merced desta línea do norte. Bueno, isto non é ningunha cousa descoñecida. É dicir, desde o principio, a compañía MZV, que é unha compañía de orixe valenciana, nos seus inicios, cando se constituye, obviamente é unha compañía pequena, opta a pequenas líneas de carácter secundario e aquí, neste caso, está moi relacionada nos seus orixes coa Compañía do Norte. É dicir, a Compañía do Norte é a que lle facilita que poida transitar e poida mover, digamos, viaxeiros e mercadorías a través das súas líneas que están claramente metidas no medio das líneas norte. Pero a Compañía Norte, evidentemente, non fai isto de forma altruista, non lle deixa a MZV facer o seu negocio de forma desinteresada. A Compañía Norte, desde o primeiro momento, incluso desde xa os anos 50, mediados do século XIX, está moi interesada en adquirir todas as vías que, de forma que constituyen os ferrocarriles secundarios ou de menos importancia, pero que están alrededor das súas líneas principales. E así vai adquirindo unha serie de líneas, como a que se fixo referencia da Asturias Galiza León, que é unha compañía que vai adquirir, primeiro controla e despois absorbia directamente a Compañía do Norte, e outras líneas como a de Plasencia, Astorga, Plasencia, Zamora, Astorga, que tamén controla e que está vinculada a outra línea que acaba absorbendo. E queda no medio MZV, que evidentemente resístese a ese tipo de absorción. Nunha época determinada, en torno ao 1890 aproximadamente, hai intentos de absorción e chegase a un acordo un pouco anterior, no ano 1880. Xa no ano 10 anos antes hai unha intentona de chegar a un acordo de absorción ou colaboración estreita con MZV e unha parte do Consello de Administración de MZV, xa en mans dos cataláns, que se fixera xa con esta empresa, con esta compañía, pois accede a facer o pacto. Pero unha parte minoritaria dese Consello non está de acordo, convoca unha xunta de accionistas e perde. O Consello de Administración perde esa opción e néganse en redondo a facer esta fusión, pensando que eles creen que é viable a empresa e, de feito, a empresa sobrevive. É un caso, como diríamos agora, de resiliencia, non? É unha empresa que incluso sobrevive á propia Compañía Norte como construtora ferroviaria que acaba construindo pois o último tramo na época de Franco, aínda que xa non como compañía ferroviaria porque están nacionalizadas. Pero a realidade é que a razón de que non se poida construir esa outra opción é simplemente porque MZV resiste, ten suficientes apoios e o que fai Norte é vingarse desde o punto de vista comercial, pois facéndolle a vida imposible. Primeiro, pois, o construir o tramo de Plasencia a Astorga, aí xa lle fastidia un 30% de acordo cos datos que eu manexo, lle fastidia un 30%, digamos, do seu negocio. E esa situación se vai complicando de tal maneira que
a conclusión final de toda esta estrategia é que non se dá feito esa última opción. Ben, esta situación que se dá en ese caso é denunciado, porque isto se prolonga durante décadas, é dicir, que estamos a Vía Sur, que é unha vía demandada por unha gran parte dos fomentadores cataláns que están en Vigo e da industria conserveira de Salazón, que demanda unha comunicación rápida coa Meseta e co Mediterráneo, pois obviamente iso se vai dilatando, hai moitísimas manobras que sería largo de explicar en esta intervención, e que chega a denunciar Castelao nas Cortes da República no ano 33, xa estamos indo moito máis para adiante, pois que precisamente denunciando de forma directa a Compañía Norte porque está utilizando, digamos, as súas influencias políticas na Corte e no Goberno español para evitar que se poida construir esa opción sur, non? Porque non lla deixa construir prácticamente a MZV porque está aferrollada. A razón de toda esta conexión, de todo este conflito está en que Norte tamén controla, digamos, a opción de comunicación entre Monforte e Ourense. Esa conexión que favorece aparentemente tamén a MZV, o que son as súas líneas entre Ourense e Vigo, evidentemente é nunha primeira maniobra de absorción para intentar captar os accionistas. Norte cédelle esa concesión a MZV, pero evidentemente sin que chega a ser, digamos, a que ter o control total. Cando realmente xa ao final non chegan a ningún acordo e se desfalla esa entente entre un sector do Consello de Administración e a Compañía Norte, entonces eso se produce, xa deixa prácticamente abandonado toda esa situación, é dicir, se produce pois a dilatación hasta a época posterior á Guerra Civil. Ben, índonos rapidamente ás opcións alternativas da opción sur, das distintas opcións sur, hai unha opción que é moi importante, inda que hai outras propostas. Hai esa opción que fixen antes referencia, que é un proxecto pioneiro de Eduardo Chao, do ano 52, que el propón a comunicación esa de Vigo-Valladolid, e que, evidentemente, tamén aí está xa a Compañía Norte nesa época pois facendo cabildeo pois coa Diputación de Pontevedra e a Diputación de Ourense e invalida, nesa época, pois que ese proxecto poida chegar a bon porto, non? Esa é unha das opcións que se producen, das primeiras opcións que se producen en Galicia para a comunicación do sur de Galicia coa Meseta. E pois hai outra opción importante, outro proxecto, que é un proxecto vinculado aos ferrocarriles estratégicos e complementarios e económicos, que son os de vía estreita, e aí hai un proxecto de final do século XIX que precisamente se fai con el un propietario berinense, Gallego Bazal, que en coordinación, en colaboración con un enxeñeiro madrileño, Fernando Govantes, pois construyen, o sea, se fan coa concesión e elaboran un proxecto de comunicación de vía estreita que pasa precisamente por Laza, por esa zona que antes falaba Nieves, e que seguiría hacia a Puebla de Sanabria e hacia Castela, e comunicaría tamén, baixaría a Verín e comunicaría co norte de Portugal. Con un tren de vía estreita que existe tamén no norte de Portugal e que pasa por Chaves. Este proxecto convive paralelamente co proxecto de MZV, obviamente, inicialmente ten o apoio a principios do século XX, incluso do propio goberno, ten apoio dos militares, porque consideran un ferrocarril importante para comunicacións militares e o servicio militar digamos, no que é envolvente con Portugal, pero conforme van pasando os anos, porque isto se vai alongando durante décadas, pois, evidentemente, ao chegar xa a ditadura de Primo de Rivera, eso decae cando definitivamente se apoia de forma clara a construción do ferrocarril entre Zamora e entre Ourense. E convivindo con esta alternativa, é cando xurde unha alternativa específica
que eu creo que ten unha gran relevancia desde o punto de vista de visión do país. É certo que é unha visión focalizada e localizada no sur de Galicia e fundamentalmente tamén seguindo un pouco as pautas de Eduardo Chao, pois un pouco pois dos fomentadores cataláns en Vigo, que necesitan, pois obviamente, a colocación dos seus produtos con Mediterráneo este proxecto que se desenvolve como un proxecto alternativo ao que propón MZV e o que propón o goberno español naquel momento, pois é un proxecto de comunicacións do sur de Galicia co resto do Estado e tamén co norte de Portugal e que ten a ventaxa de que pasaría polas zonas máis habitadas do sur de Galicia, non? Entre elas, obviamente, Xinzo de Limia, Verín, etc. Esta era unha proposta que recollía un pouco as ideas de Eduardo Chao e que defendeu parellamente coa proposta que estaba defendendo en aquel momento o enxeñeiro Cantero, que é o que fixo o proxecto de MZV desde o ano 1912 e que finalmente se aproba no ano 28. Entonces, esa proposta, que era unha proposta que non tiña unha visión localista, aínda que este home era de Verín e entendía que tiña que pasar polo sur de Galicia e, obviamente, pola súa terra, por razóns de tipo estratégico e económico, é unha visión que vai máis alá do localista. Como vemos aí, poño ese plano, é un plano que ten que ver con todo o norte de España. Non solamente é unha visión localista, senón que é unha visión estratégica desde o punto de vista dos intereses do sur de Galicia e de Galicia no seu conxunto. Obviamente, loitou, fixose unha comisión pro variante, fixéronse xuntanzas e apoios incluso en Burgos, en Vigo inicialmente tuvo un apoio importante, pero despois os manexos de MZV, obviamente vinculado, MZV é unha empresa inicialmente unha compañía catalana, e, obviamente, ten suficientes recursos desde o punto de vista financeiro como para convencer aos cataláns vigueses de que esa opción é unha opción que dilataría moitísimo a conexión co sur e que era necesario aproveitar que o goberno iba a apoiar e financiar ou dar subvencións suficientes a esa conexión sur de Zamora a Ourense. Por lo tanto, iso tamén decae finalmente a pesar de que hubo distintos estudios, incluso hubo unha morte tráxica que dou lugar a que recentemente se fixese unha obra de teatro sobre esa situación, que é o caso do enxeñeiro Fernández España, que morre nun accidente nesa zona, precisamente facendo o estudio alternativo da viabilidade desta alternativa de Luís André, que é o que a proposta esta que acabo de sinalar. O Ministerio de Fomento encarga a MZV que faga unha valoración comparativa e, obviamente, se a MZV é a que vai a facer, a que ten feito o traxecto e aprobado o seu proxecto estratégico para o sur de Galicia e a conexión entre Zamora e Ourense, non iba a darlle a razón, obviamente, o estudio de Luís André. E aínda, obviamente, hai unha... É moi interesante, iso que desenvolvo un pouco no libro, os comentarios internos do propio Ministerio de Fomento, onde se ve que hai un lobby clarísimo por parte das grandes compañías e que, de alguna maneira, de ninguna maneira, se iba a aceptar propostas alternativas que non tuvesen un rango político ou un rango financiero suficientemente forte. E isto leva a que se produzca unha negociación incluso internacional entre a Comisión pro Variante pide axuda ao goberno portugués, daquela gobernado polo general Carmona, no Estado español quen gobernaba era Primo de Rivera, e fíxose unha serie de xestións, conseguiuse o apoio portugués, pero realmente, finalmente, Primo de Rivera responde que eso ten gravísimas dificultades técnicas e que non é posible esa opción sur. É curioso o das, dificultades técnicas cando acabamos de ver as fotografías da zona norte, da zona do macizo ourensán, con ese enormes túneles e obras que hubo que facer
donde realmente habría o propio Luís André nunha memoria económica establece que esas diferencias iban a favor do Opción Sur. Non? Bueno, isto é remato, xa me pasei de tempo, decir que na comarca de Monterrey, cando se estudiou o tema do AVE, que se falaba, bueno, que o AVE é un medio de comunicación estratégico de grandes distancias, pois que o importante non era por onde pasaba, senón que fose o máis rápido posible. Claro, hai moitas visións sobre o que deben ser as comunicacións por ferrocarril. Eu creo que evidentemente, eu creo que hai que conxeniar o que é a rapidez pois, coa conexión daqueles núcleos máis importantes que ten o país. E, evidentemente, nos fixemos desde o Concello de Verín unha proposta con un enxeñeiro de camiños, Fernando Nebot, que estudiou de forma profesional a alternativa que tiña o Ministerio de Fomento xa actual, en canto a AVE, e unha proposta sur onde nos entendíamos que tiña que haber unha proposta que fose máis popular, garantizando as características técnicas da alta velocidade que puidese servir tamén ao sur de Ourense e dinamizar esta zona. E, evidentemente, como non podía ser de outra maneira, desgraciadamente, eso recibiu o rexeitamento por parte do goberno de Zapatero e aí acabou toda a cuestión. E aí remata a miña intervención en relación pois, con esta opción sur, que foi unha opción pois, que inaugurou Franco, como xa se dixo antes, no ano 57, debido precisamente ás múltiples obstruccións, zancadillas que recibiu unha empresa pequena, primeiro MZV, e outras múltiples iniciativas, obviamente carentes de sustentación financiera e de apoio político suficiente, que dou lugar pois, a esta forma de conexión que temos na nosa terra. Moitas grazas. Moitas grazas, Alberto, moitas grazas a todos os relatores e relatoras por suxeitar en seu tempo establecido. Grazas ao cal podemos ter agora uns 20 minutos de debate, máis ou menos.